Muy ben, boa tarde. O meu nome é Victoriano, Victoriano Nodar. Son profesor da Universidade de Vigo e membro do equipo que está encargado da lectura de paramentos, da interpretación e lectura de paramentos do Convento de Santa Clara dentro dese gran proxecto de estudios previos á restauración do convento. Vou ser encargado de presentarvos os resultados preliminares, insistirei moito nisto, uns resultados preliminares. Con título desta conferencia sin, bueno, que lle puxemos, bueno, digo puxemos non porque sea un plural majestático, non? Sino porque, ainda que solo estou aquí, a conferencia está firmada por dous, Rebeca Blanco Rotea, que é realmente a coordinadora dese equipo, pero que, bueno, xa teña para estas datas un compromiso, de feito está pues, nun gran congreso, ni máis ni menos que en Brasil, non? Entón, pues non vos queda máis remedio que aguantarme a mí, ¿no? Pero puxémoslle este título tan tan suxerente para presentar un pouco estes traballos que estamos a realizar en Santa Clara e para que co fin de entender a evolución construtiva do convento partindo basicamente do que nós conseguimos identificar no convento seguindo unha disciplina que é a arqueoloxía da arquitectura e aplicando un dos seus métodos que é a lectura estratigráfica dos paramentos, dos muros, das paredes, non? Nesta imaxe de portada podes observar xa, bueno, unha pequena vamos, como primeira mostra, no que temos unha serie de elementos marcados. No, bueno, non me funciona na televisión o punteiro láser, pero bueno, podo machegar, no? Vedes que temos, bueno, este é un patio que está aí ao lado das tuyas, porque seguramente nunca pasaríamos, no? Parece un sitio como que, sin ninguna importancia, en cambio, pues levounos toda unha mañá, entendelo, no? Danos de feito moitísima información, no? Temos un muro que pola súa configuración, veremoslo despois, encontrámoslo en moitísimos edificios do convento, podese corresponder perfectamente con unha cronoloxía entre finais do século XIII e o XIV. Despois temos nese mesmo muro os restos dunha porta que está cegada, unha porta que ademais tiña, estos son dovelas, por aquí xa nos faltan, dunha porta que debía ter un arco de descarga de medio punto, non? Despois aquí temos os restos dunha seteira que hacia dentro debería abucinar, como outras que se atopan no convento, que tamén é un tipo de fiestra medieval, totalmente medieval. Pero despois tamén temos os restos dun muro que viría perpendicular a este e que en algún momento o cortaron. O sea, que viría así perpendicular co cal. Isto estaríamos falando dun espacio interior que viría por aquí. Vale. Isto, en cambio, estaría fora, por iso hai unha fiestra para iluminar hacia lo. Claro, isto solo neste cacho, ¿no? Sin contarse a que hacia arriba o muro está totalmente refeito no século XVI. De acordo? Quero dicir, fixadevos, é un bo exemplo este, que é un espacio moi reducido de como efectivamente, todas estas marcas, ¿no?, que se conservan nas construccións históricas, si sabemos identificálas e lelas correctamente, poderemos ver como estas construccións se foron modificando ao longo do tempo. Comencemos contando un pouco en que comenzaremos un pouco contando ao principio en que consiste este método, ¿no? Como fomos aplicando no convento de Santa Clara. Ademais veremos como é moi importante nesta proposta que fixemos o traballo interdisciplinar, é dicir, o traballo xunto con outras disciplinas que non son propiamente arqueolóxicas, como neste caso pues, a historia da arte, ou mesmo son historiador da arte, as tecnoloxías xeoespaciais, a historia e incluso o vaciado documental, ¿no? Todo eso xunto, ¿no?, interrelacionado, é o que nos está dando unhas conclusións, ¿no? Queríamos falarvos basicamente pues, de tres cousas, ¿no? En primeiro lugar, que as construccións, igual que un libro, son documentos do pasado que podemos ler. E para iso temos que ter as ferramentas axeitadas para poder facelo. Imos ver tamén como foi que pudemos facer para que estas paredes falaran dende dúas disciplinas, a arqueoloxía e a historia da arte. E con todo este traballo veremos como foi, finalmente, a evolución construtiva do convento de Santa Clara, que foi realmente pues, un importante convento mendicante na vila de Pontevedra, na Idade Media, ¿no?
Ben, empezamos entón con esa primeira parte, que é un pouco máis bueno, metodolóxica, ¿no? E depois veremos como ese método o aplicamos aquí, ¿no? Ben, como punto de partida, para nós é moi importante que entendades que un edificio, ademais de ser un continente, é dicir, un espacio pues, de pedra, de, con muros, ¿no? Que está dividido dunha determinada maneira, coberto dunha determinada maneira, que é un documento fundamental para comprender como as sociedades do pasado construían e as funcións que desempeñaban as construccións históricas e como estas se van modificando ao longo do tempo. É dicir, as construccións poden nos dar moita información de como elas mesmas evolucionaron, pero tamén nos poden dar moitísima información do nivel tecnolóxico das sociedades que as construen, claro. Como eran esas sociedades, como lles gustaba vivir, como lles gustaba ordear os seus espacios, como lles gustaba decoralos. Isto se pode facer de moitas maneiras, desde varias perspectivas disciplinares distintas, pero nós neste proxecto fixémolo dende a arqueoloxía, xa que esta ten moitas ferramentas que outras disciplinas non teñen e que combinadas coa información que nos aportan esas outras disciplinas, como pode ser a historia da arte ou a historia, danos, podemos sacar moita información sobre o pasado destas, das nosas sociedades. A pregunta básica de partida para este tipo de traballos é comprender o que facemos e como estudamos. Como estudamos unha construcción histórica pois, como Santa Clara, dende a arqueoloxía, e que pasa se combinamos esa metodoloxía con cas de outras disciplinas. Como podedes ver pois, nesta imaxe, a fachada sur da iglesia de San Xoán de Palmou, podedes ver pois, que temos pois, un aparello de sillería aí na parte dereita pois, moi ben definido, moi ben acabado, con as xuntas moi finas. No? Despois daquel contraforte, en cambio, hacia a cara esquerda, temos outro aparello tamén de, pois, moi regular, no? con os sillares moi ben escuadrados, pero bueno, non tanto como outro. No? E, en cambio, pois, na parte final da igrexa, cara a parte oeste, en cambio, encontrámonos con un aparello de mampostería. No? É dicir, pero aparte disto, aquí temos outros elementos. No? Temos outros elementos como, por exemplo, os canzorros do beiril, da cornixa, de acordo? Temos tamén unha porta con un arco, con unhas arquivoltas moi determinadas, apoiadas nuns capiteis tamén pois, moi determinados, que nos están falando dunha datación. É dicir, todos esos elementos, o estilo dese canzorro, lévanos ineludiblemente ao século XII. Co cal, xa temos un punto de partida. Ollo, sempre todos estes elementos decorativos sirven como modo de datación si están in situ, é dicir, si están exactamente no mesmo lugar onde os constructores, os diseñadores dese edificio decidiron colocalos. Se están movidos, xa é moito máis complicado, pero en principio aí vedes por exemplo que están exactamente no seu lugar focal, esos canzorros están asociados a ese muro intermedio ao lado da portada, sabemos que esa parte do muro, efectivamente, non só pola súa configuración formal e polo tipo de sillar, que efectivamente é un sillar que se corresponde perfectamente coas construcións románicas de toda Galicia, pois podemos datalo polo menos a mediados do século XII, non? Temos isto porque, a medida que o tempo vai pasando, efectivamente, as técnicas constructivas cambian e os muros vanse modificando, engadindo, cambiando, nunha edificación se fan pois, de diferentes maneiras. Gracias a iso podemos saber tamén que unha igrexa, por exemplo, ou un calquer outro edificio evoluciona dun xeito ou doutro. Que nos aportan, por exemplo, outras disciplinas? A parte da historia da arte, en este caso, que está axudando a datar este muro, temos tamén o apoio documental. No? Neste caso, pois, temos pois, un documento que fala dun promotor que funda esa igrexa nunha cronoloxía moi determinada. Si isto, ademais, engadimos os datos que estamos extraindo do muro, temos unha cronoloxía todavía máis afinada. No? É dicir, se eu teño información, coñezo a que período pode responder este canzorro ou este outro, e volvo a repetir, se atopa in situ, exactamente no sitio no que estivo, eu podo sacar dai unha cronoloxía, unha lectura de como evolucionou ese edificio e cando tuvo eses cambios. De aí a importancia da combinación entre a arqueoloxía, que nos dá o contexto, e a historia da arte, que nos permite, por exemplo, datar, dar cronoloxías. É dicir, cando traballamos
con contextos históricos, temos tamén outro tipo de información que nos permite tamén datar, como por exemplo, esas fontes textuais ou tamén outro tipo de elementos. Aquí, por exemplo, a través desa fotogrametría, que veremos que é unha ferramenta fundamental para nós, pois podemos traballar e ver o muro non só nese momento, sino traballar con el e, ademais, analizarlo tamén en gabinete, é dicir, despois. E tamén na primeira imaxe vedes aí, por exemplo, unha excavación arqueolóxica, non? Nesa excavación arqueolóxica, concretamente da Igrexa Vella de Valga, saíron, estou sempre co de sinalar, saíron, pues, se vedes, o contorno dos muros, a porta principal, e vedes diante incluso un adro, no, con un cimiterio. Que quere decir isto? A través da excavación podemos obter información sobre como era e cando se construiu e que evolución tivo ao longo do tempo ese edificio concreto. Pero se temos todo o edificio, ou unha gran parte do edificio, como tamén sucede aquí, podemos observar como cambiou ao longo do tempo. Neste caso, pues, temos esas tres imaxes, ¿no? Esas outras tres imaxes que se obtiveron nas lecturas de paramentos asociadas ao proxecto en CHAE, que tuvo como investigador principal a José Carlos Sánchez Pardo, ¿no? E que o traballo arqueolóxico fixose baixo a dirección da miña compañera Rebeca Blanco Rotea. E aí, como podedes ver, como traballamos despois con esas fotogrametrías, ¿no? Marcando esas transformacións nos muros da igrexa, a apertura e peche de portas, de ventás, etc., que nos están falando, ou reconstrucción de muros, ou subimos un muro, pechamos unha fiestra, é dicir, que nos están falando desa evolución constructiva. Este, vedes aquí, por exemplo, a Capela de Mártires, onde temos un muro original. En esta outra dali, vedes, por exemplo, como aí a dereita, ten un arco, no, vese perfectamente o arco, e sabemos por as fontes documentais que aí houve unha capela nun momento. Entón, tuveron que cortar o muro original da igrexa, o muro medieval, para dar acceso á capela. Pero esa capela, co tempo, acabou desaparecendo, entón o muro tuvose que volver a pechar. Entón, temos aí toda unha secuencia constructiva. Sabemos tamén, por exemplo, podemos datar con outro tipo de elementos que, ao mellor, poderían pasar incluso hasta desapercibidos nun primeiro momento, como, por exemplo, as ventás. No? Vimos antes o caso da seteira esa, que estaba ali toda chea de cemento, entón podíanos pasar, pero de repente foi cando nos demos conta que era unha seteira medieval. E son, pues, por exemplo, as ventás. Temos aquí outro exemplo, no, tamén dentro deste mesmo proxecto en CHAE. Sabemos de feito que as ventás, no? Pues, desde o punto de vista da historia de arte, sabemos como foron evolucionando desde a alta Idade Media ata o gótico, por exemplo, no? Entón, sabemos que ese tipo de fiestas con arquillos, con arcos de ferradura, son dun momento moi determinado do século X. Entre o século IX e o século X. ¿No? É dicir, isto, se está in situ, se non foi removido, estános datando o muro no que está. Independientemente de que despois fagamos outro tipo de lecturas. De acordo, por que? Porque temos outras igrexas moi, moi similares que sí que están datadas, o mellor, e que teñen ese mismo tipo de arco, que non é do século XV. De acordo? Si nos temos este tipo de elementos, si non temos este tipo de elementos, temos que acudir a outras dataciones de tipo absoluto, como pode ser, por exemplo, a recollida de argamasa, a recollida de morteiro dentro dos muros. No, claro, non podemos, ese morteiro despois ten que ser datados por luminiscencia ópticamente estimulado ou ben por carbono 14. Claro, non podemos facer eso ca pedra, porque nos daría 5.000 millóns antes de Cristo, todas, claro, porque todas se generaron nese momento, pero o morteiro, en cambio, é o único elemento da construcción que se fai exclusivamente para ese momento. Entón, con esas técnicas, a ver, son complexas, son caras, vale, pero danos un arco cronolóxico. A ver, non nos dá o ano exacto,
Claro, xa nos gustaría, ¿no? Pero bueno, dá un arco cronolóxico bastante, bastante axustado, sobre todo a cruzar, cando se fai a mesma mostra varias probas se cruzan os arcos cronolóxicos, danos un arco cronolóxico todavía máis reducido que pode ser o mellor pois de 40 a 50 anos, o cal para un monumento medieval é pouquísimo. De acordo? E o mesmo pasaría cos aparellos. Iso tamén é parte do traballo do proxecto en Chaino, que como vedes, tedes pois, diferentes tipologías dos aparellos que se documentan pois, na zona de Iria e do Deza, que como hoxendía están datados gracias á recollida de mostras e a datación dos morteiros, pois podemos ter unha secuencia moi concreta que vincular a maneira de construir neses diferentes momentos determinados. É dicir, si, pois, noutra igrexa, anda que das proximidades, anda que non tivéramos datado con estas datacións absolutas, non? Estes análises, se ten ese mesmo tipo de paramento, evidentemente, pois ten que ser desa época. Pois, en Santa Clara, o que fixemos foi exactamente isto. Temos aparellos de diferentes momentos, con materiais de diferentes momentos, e agora sabemos a que período pois, se corresponden estes materiais, gracias a todos estes estudios que estivemos realizando e estas técnicas que aplicamos. No? Unha vez que temos identificado no edificio que muros son dun momento determinado ou que muros son de outro momento determinado, por exemplo, poñemos primeiro outros exemplos, ¿no?, onde se aplicou isto para despois o entendades en Santa Clara, ¿no? En este caso temos o Pazo Prioral de Santa María de Xunqueira de Ambía, ¿no? No que tamén se fixo unha lectura de paramentos vemos como hai, bueno, vedes esa estrutura en L, ¿no?, máis escura que a parte románica, ¿no? Claro, despois de todo o análise que se fixo aí, claro, que é o que permite ao final? Porque claro, ao final, temos que ter algún tipo de conclusión e algo que sea visual, ¿no?, o que permite facer unha reconstrucción. É dicir, podemos dicir, isto sería, con moita probabilidade, algo así, que non é o mesmo que ver, pues, moitas veces, en que están convertidos, porque, de verdad, que se o vedes, o sea, eu enseño vos eso, se vedes como está ahora, con moitísimas adicións posteriores, porque se depois converteuse no pazo dos de Verán, dos bispos de Ourense, claro, non ten nada que ver, pero, bueno, o limpalo, o quitarlle todas esas partes, facer unha limpieza dos muros, e poderlos estudiarlos con toda esta metodoloxía, podes facer, finalmente, unha reconstrucción de como sería este pazo prioral. Ben, facer falar as paredes entre a arqueoloxía e a historia de arte. Ben, xa que todo isto foi unha contextualización, pero a pregunta é, claro, como facemos realmente falar as paredes, non? Esta metáfora, non? Que utilizamos. Básicamente, a nosa ferramenta de traballo é a arqueoloxía. En concreto, a lectura de paramentos, como xa vos dixen, pero tamén acudimos a outras disciplinas, e volvo a insistir, como, por exemplo, a historia da arte. Pero claro, preguntaré de vos que é eso da arqueoloxía da arquitectura, porque a arqueoloxía vos sona pues, a estar excavando no chan e encontrar cousas, ¿no? Pero claro, isto é un pouco distinto, ¿no? Se utilizamos o termo que acuñou Tiziano Manoni en 1990, basicamente trátase dunha disciplina que a partir dese momento aglutinou pues, toda unha serie de experiencias que entre os anos 70 e 90 do século XX se levaron a cabo no estudio da arquitectura con ferramentas, instrumentos, conceptos e problemáticas que partían da disciplina arqueolóxica, da disciplina arqueolóxica de Chan. De acordo? Este investigador, este arqueólogo, decidiu aglutinar todo isto baixo pois, con un único paraugas que el chamou arqueoloxía da arquitectura. É unha disciplina, esta arqueoloxía da arquitectura, pois, realmente de recente creación, ou seja, non se constituía ata os anos 90, é dicir, todavía non está moi extendida, non? Si ben, houve algunhas aplicacións anteriores, nos anos 80, incluso nos 70, que fixeron estudiar arquitectura cunha metodoloxía arqueolóxica, perdón. Básicamente, pues, é iso, ¿no?, o xeto de estudio desa arquitectura entendida como cultura material, é dicir, como resultado material da acción humana no pasado. E, claro, como se estudia? Pois, básicamente, aplicando métodos que proveñen da arqueoloxía, é dicir, nos o que fixemos, os arqueólogos e arqueólogas da arquitectura, foi adaptar o método da excavación arqueolóxica tradicional. É dicir, ir identificando as diferentes camadas que ao longo do tempo se van acumulando sobre un xacemento arqueolóxico e así vamos sacando, extraendo, ¿no?,
da máis contemporánea a máis antiga. Pois nós o que facemos na arqueoloxía da arquitectura é iso mesmo, pero aplicado ao alzado dun edificio, é dicir, aos muros dos edificios. Entender que a construción pode estar estratificada e que asuma dunha serie de camadas, de accións constructivas ou destructivas ao longo do tempo. Ben, a aproximación que adoptamos en este momento, basicamente, entende o edificio como un todo. Isto é moi importante. Non é que estén unhos investigadores estudiando as cubertas, outros, non sei, no chan, e outros mirando por aí os muros. Non. Hai que entender o edificio como un todo. O que pasa no subsolo afecta as paredes, o que pasa tamén as cubertas afecta as paredes. Temos unha goteira, unha pingueira, eso que o tempo fai un burato e acaba facendo que o muro caiga. Non? É dicir, todo afecta, entón temos que entender como un todo. A partir dese momento, que cambia o concepto de abordar o estudio da arquitectura e os arqueólogos pasan a incorporar aos profesionais que estudian como cambio de edificio ao longo do tempo, a historiadores da arte ou arquitectos, o que pasa no subsolo, é dicir, os arqueólogos de Chan, xa vos quedou de arqueólogos de Chan. Empezamos a comprender o edificio como un todo, entón, a tratalo como tal. Se vos fixades, nesta imaxe son os cimentos dunha, os alicerces dunha casa na Rúa do Preguntoiro, en Santiago. Claro, se non se chega a facer esa excavación arqueolóxica, claro, non só o que teríamos, fixades vos onde está, a cota cero, no? O que teríamos son simplemente unhos muros nos que vemos que hai algunhas marcas. Pero claro, o ir máis abaixo, que é o que estamos vendo? Que ese espacio interior estaba dividido doutra maneira a que está dividida neste momento na actualidade. Entendedes como é tan importante este traballo en conxunto? Non traballar cada un por su lado e cada un sacar unhas conclusións distintas. A arqueoloxía da arquitectura ten moitas ferramentas metodolóxicas para abordar o estudio de edificio, análise formal, análise estratigráfica, excavación arqueolóxica, cronotipoloxía tamén, análise espacial, pero nos aplicamos aquí fundamentalmente o que a lectura de paramentos. Vamos a ver un pouco en que consiste iso. A análise estratigráfica de paramentos, esta análise é unha ferramenta que se basa, como decía, nas mesmas formulacións metodolóxicas que a excavación arqueolóxica. É exactamente o mesmo, pero como vos dicía, aplicado aos muros. Nunha construcción, desde o mesmo momento da súa creación ao longo do tempo, vanse acumulando camadas. O pecho dunha porta, a apertura da outra porta, facemos crecer o muro, facemos unhos buratos para poñer un novo chan no piso de arriba. É dicir, todo iso o que vai deixando é unha pegada no chan, na cuberta, pero tamén deixa pegadas nos muros. O que fai é ir depositando as pegadas desas accións constructivas e destructivas que ao longo do tempo se van a acumular e cuxa pegada denominamos Unidade Estratigráfica Muraria, UE. Para nos, UE. Podes ver por aí sempre UE, UE é Unidade Estratigráfica. Basicamente, o que nos facemos é identificar cada unha desas unidades, ver cal é a súa cronoloxía, é dicir, que unidade está de antes, cal está despois, e ordealas así nunha secuencia para ver que foi o que pasou. É dicir, todas esas unidades estratigráficas, non as volvo a dicir máis, que son pegadas, creo que vou ter que volver a dicir máis, que son pegadas de accións constructivas ou destructivas, son a mesma actividade. E con esa actividade, e aquela outra, o que temos é unha fase constructiva dun edificio. E con varias fases podemos ter un período. É o que vamos a ver despois en Santa Clara, onde temos un período medieval moi potente que incluso se pode dividir en fases. Nesta figura podedes volver a ver un dos muros que vos ensinaba antes do Pazo Prioral de Xunqueira d'Ambía, para que vexades un pouco como traballamos con todos estes colorines, coñemos esa fotogrametría. Bueno, iso primeiro hai que facelo ali in situ, iso é importantísimo. E despois pasámoslo aí, entón vamos identificando, fijadevos, por exemplo, como hai aquela porta de... Bueno, vamos a chegar aí outro pouco.
Vedes aquí, por exemplo, esta porta de arco de medio punto, que sería un pouco que teríamos na outra, o que pasa que agora xa non se... aquí está moi desdibuxada, ¿no? Pero a que teríamos aquí sería unha cousa como esta, pero vemos que aquí pasa algo. O sea, tenemos unha unidade estratigráfica básica, que é esta, ¿vale? Que é un muro original románico, ¿vale? E despois é unha porta románica original, pero vemos que por aquí estuveron pasando cousas. Aquí puxeron unha porta, que despois tamén a pecharon, o mellor en dous momentos distintos, estos subiron o dintel, aquí abucinaron a porta, que en principio podía pasar por románico, porque sí que estos dos abucinamentos é algo bastante románico, pero non é, foi repicado despois. Incluso recreceron o muro con os sillares bastante parecidos, o outro, intentaron mimetizar, isto intentan engañarnos ás veces, ¿no? E incluso vemos pues, buratos, ¿no? Seguramente pues, de estruturas líneas, de estruturas de madeira, que habería aí no pasado, ¿no? Nos, nestes alzados, o que temos que indicar son os contornos físicos de cada unidade diferenciada. Darlle un número e despois establecer unha secuencia. Vedes que cada un ten un numerito. Hai nas que ir dibuixando e poñerlle un número para despois establecer a secuencia de que foi o que pasou ao longo do tempo nese edificio. Ben, arqueoloxía vertical. Cando se aplicou este concepto de arqueoloxía estratigráfica, é dicir, de entender que da mesma maneira que na xeoloxía ou na arqueoloxía as cousas se depositan ao longo do tempo, tamén o aplicalo á arquitectura nos demos conta, como dicía antes, de que os contextos que aparecen no chan tamén aparecen en altura. O que se fai, polo tanto, na arqueoloxía da arquitectura é aplicar o mesmo concepto da estratificación xeolóxica, é dicir, a existencia de camadas, que logo se levou á arqueoloxía de solo. É dicir, cando nos excavamos aparecen esas camadas en deposición unha tras outra, e se hai muros aparecen os muros, e o que sería a estratigrafía vertical, ¿no? En esta estratificación arquitectónica tamén temos unha superposición de camadas que se van sucedendo, son todo iso que fomos vendo, que se van sucedendo ao longo do tempo. Por exemplo, para ver outro exemplo aquí en Santa Clara, nese mesmo mini patio, ¿no?, de luces, esta pared está xusto en frente da primeira que vimos, ¿no? Entón, aquí temos o muro que antes víamos cortado perpendicular ao outro, que todavía sobrevive aquí. Estou puxendo sin dibuxiños para probar un pouco como que o vexades, ¿no? Vemos, o sea, isto sería parte de fora, isto sería parte de dentro dun pabillón que existiu aí antes de que se construíra o pabillón do século XVIII, o pabillón novo, ¿no? Bueno, nos chamamos de novo, ainda que do século XVIII, ¿no? Vale, pero vedes que aparte desas accións constructivas principais, despois temos, pues, vedes, unhas escaleiras que debían de vir aquí, que despois as cubriron pues, nun momento seguramente recente, pero non tanto, porque estes ladrillos parecen como dos anos 70, de acordo? Aquí tamén hai outro recheo con material reaproveitado, é dicir, todas, se vos fixades, é igual que na arqueoloxía de solo, son todo capas, no, camadas, que se van superponendo. Cando nos traballamos con isto, temos dous tipos de accións, non? Accións constructivas e destructivas. As que son denominadas elemento estratigráfico murario, ou seja, as unidades estratigráficas, e que son esas UEs, ¿no?, son a unidade máis pequena, ¿no?, son a unidade máis pequena que nos podemos identificar dentro dese muro. Pero esas unidades estratigráficas teñen que ter materialidade, eso é moi importante, é dicir, teñense que poder debuxar o seu contorno físico no muro, como vedes agora aquí, ¿no? Aí estamos marcando, porque ten materialidade, ¿no?, ese muro original dos primeiros edificios do convento, que por fortuna sobreviviu aí no medio de todo ese mare magnum, ¿no?, de pedras, ¿no? Ademais, temos que identificar tamén as chamadas interfaces constructivas. Isto que parece un nome moi extraño, realmente o nome que usamos normalmente é corte. Vale. Claro, un corte non ten materialidade, porque é unha acción destructiva. O que estamos facendo é sustraer material, ¿no? Vedes, por exemplo,
Esta porta, aí se vos dades conta, o xirar a dereita, está o lagar. Vale. Entón, aquí de novo volvemos a ter un muro que un muro do século XIV, como moito, incluso pode ser de finales do XIII, é dicir, un dos muros orixinais, no? Concretamente, o muro oeste do pabillón oeste do convento, que tiña, que comunicaba con este outro que había antes originalmente aquí, por medio dunha porta con un arco apuntado. Vedelo aquí. Claro, nun momento determinado, os moxiñas deberon de pedir presupuesto a algún albanel de por aquí para facer a porta máis grande, para poder sair cos toneles do viño que tiñan a bodega aí detrás para a porta de carros, para aquí detrás, non? Entón, claro, el veu cunha serra radial e cortou polo sano. Entón, estas que son todavía as dovelas, vedelas, dunha porta, pois que tiña que ser pois do século XIV, perfectísimamente, con ese tipo de dovelas, pois son do século XIV, cortou tamén no outro lado, ainda máis, aquí perdemos totalmente as xambas, e, por si fora pouco, por si se lle caía, chantoulle aí unha placa de formigón armado. Sí, eso pasa moito, é un problema que ten aquí este convento, non? O mesmo sucede, bueno, esas unidades estratigráficas, no, básicas, esas unidades básicas, no, que nos interpretamos nos muros, o que fan é, cando están, son contemporáneas no tempo, no, o que forman é unha actividade constructiva. Vou explicar con este outro muro de Santa Clara, que é o muro do antigo refectorio. No? Esto últimamente o que foi pues, eran unhas cortes. No? Entón, pero antes disso, sabemos que foi o refectorio das monxas, é dicir, o comedor. Entón, eso, de novo, volvemos a ter esta unidade estratigráfica, ves, estos son os números que lles damos, vale, UE07, bueno, pues, este muro é un muro gótico, é dicir, é un muro orixinal tamén do pabillón. Claro, seguramente, pues, ao mellor xa houve aí un refectorio anterior, é dicir, onde vivían as monxas, onde comían as monxas pues, nos primeiros tempos do convento, pero nun momento determinado deciden pues, actualizar, no, ou monumentalizar, ou, bueno, adecentar ese espazo, no, un espazo que era común. No? Entón, eliminan as seteiras que tiña este muro, que daban ao claustro, unhas seteiras que darían ao claustro, unhas seteiras desas estreitas, que, en cambio, o muro de enfrente si conserva. E todavía están abertas unhas seteiras que hacia dentro abucinan. No? Unha seteira normal, como pues, de tipo medieval. No? Deciden a sustituir por unhas fiestras con estos arcos rebaixados. Unhas fiestras moito máis modernas, máis grandes, e que teñen incluso, fijadesvos, ledoiros. Non sei se aquí chamades de outra maneira, portugueses chamaban de moradeiras. So, claro, isto é claro, para sentarse a ler, a cotillear, é dicir, vale, entón pode estar faladoiros tamén se chaman, porque pode estar dous e falar, vedes, son unhas ventanas que teñen que cortar os muros e meter unhos sillares novos para facer isto. Pero tamén temos un revoco dos muros que aparece por aquí, vale, un revoco, e sobre ese revoco temos unhas pinturas murais figurativas. Bueno, pois todas esas unidades estratigráficas o que están conformando é unha única actividade, porque se fixeron todas ao mesmo tempo, con unha finalidade que era actualizar, dicen os italianos, aggiornare, no, darlle outra imaxe a ese refectorio. E sabemos que isto ocurriu por o tipo de ventana, por o tipo de pintura mural, por o tipo de revoco, etc. etc. Sabemos que iso ocurriu no século XVI. E precisamente nun momento, bueno, explicaremoslo despois moito mellor, precisamente nun momento en que está cambiando moitísimo a idiosincrasia religiosa das ordes. No? Estase endurecendo a clausura, intenta mellorar as súas condicións de vida no interior, por eso se reforma este espacio, que originalmente é un espacio pues, do século XIV, de acordo? Ou, como moito, principios do XV. Ben, vamos a ver os principios estratigráficos. ¿No? Todos os elementos se superpoñen ou se encostan, os elementos ocupan horizontalmente todo
o oco libre dunha superficie, os elementos cortanse os uns aos outros, e esta seriación pues, nunca está completa, sempre nos vai faltar algo. De feito, en Santa Clara temos moitísimos muros que desapareceron, que apenas podemos casi nin intuílos, ¿no? O que temos que saber é que se encosta a que, que corta a que, e tamén o que desapareceu, para así ser capaces de identificar todo isto. E si temos pues, pues uns principios deste estratiga fría, somos capaces de ler o tempo, do edificio. Ese é realmente o noso traballo. Esas relacións estratigráficas que se suceden entre unha e outra poden ser de tipo físico ou de tipo cronolóxico. E a súa identificación o que nos permite construir un diagrama final. É dicir, nese diagrama, xa sei que parece como moi complexo, pero ten a súa idea, ¿no? Nese diagrama, pues, na parte baixa temos as unidades estratigráficas máis antiguas e progresivamente hacia arriba temos as que se superpoñen, as que se cortan, etc. etc. E con eso, vedelo ao lado, podemos marcar as diferentes fases, ¿no?, que tuvo un edificio ata a actualidade. Isto, claro, é un diagrama, é dicir, representa de maneira sintética como se produce a evolución do tempo nunha construcción, o que se chama a matrix. Ten un nome así moi fantástico, ¿no?, pero chamase pues, unha matrix, ¿no? As relacións, ademais, posúen unha dimensión espacio-temporal, é dicir, están situadas nun sitio, teñen unha relación de tempo con outra, con outra unidade estratigráfica que está ao lado, por encima, de acordo. Entón, o que debemos de entender é o valor cronolóxico de cada unha desas unidades para poder interpretala e posteriormente construir ese diagrama en secuencia e entender o sentido histórico da construcción. Eso é o máis importante. Neste sentido, pues, as relacións pues, poden ser físicas de contacto directo entre unha unidade e outra, temporales, seguras ou dubidosas, directas ou indirectas. As relacións temporais son basicamente de anterioridade, posterioridade e contemporaneidade. Víamos antes no refectorio como había varias unidades estratigráficas que eran contemporáneas, que correspondían a unha mesma acción constructiva, que era a de remodelación dese espazo. De acordo? Vedes, un é anterior a dous, tres é posterior a un e a dous, catro, en cambio, é posterior a un, a dous e a tres, en cambio, coetáneo a cinco. Eso é o que temos que facer con cada unha desas que identificamos. Temos que poñerlle todas esas relacións para que, finalmente, poster un diagrama, unha matriz, a chamada matriz de Harris, ¿no?, que é esa abstracción do proceso. É unha abstracción do proceso de estratigrafía. De acordo? Ben, aparte desta, como xa vos dicía na introducción, como insistimos moito, un pouco tamén a novidade que este equipo está aportando aquí en Santa Clara é esta interrelación con outras disciplinas, ¿no?, particularmente coa historia da arte, e tamén foi fundamental para o noso traballo a redacción do informe histórico-artístico do doutor Suso Vila, que nos aportou unha cantidade ingente de datos concretos, ¿no?, que afinou todavía máis as nosas cronoloxías, ¿no? Pero antes de que chegara ese momento, porque le estaba redactando ao mesmo tempo que nos estábamos facendo este, fixémolo conscientemente a cegas, é dicir, sin saber eso, para non estar condicionados, porque claro, si xa tes unha data, xa vas a ir a intentar forzar para que entre nesa data. Entón, fixémolo un pouco pues a cegas, ¿no?, para que despois contrastar con eses datos documentales, ¿no? Entón, antes o que sí que fixemos foi esa interrelación coa historia da arte, é dicir, o que nos aportan os datos, perdón que chame as decoracións datos, pero que tamén son datos, ¿no?, decorativos e estilísticos. Por exemplo, este, bueno, coñecedelo perfectamente porque é a parte máis visible do convento, ¿no?, ese muro norte, o que dá a rúa, ¿no?, donde desde sempre estuvo a porta principal da igrexa, polo menos para a poboación, ¿no? Ben, nese muro o que temos pois, é unha gran nave que na que estamos nos agora, ¿no?, é unha ábsida, ¿no?,
que extrañamente é máis alta que o corpo de Nabis, que a nave. No? Isto xa fai, isto é unha cousa moi estrana na arquitectura medieval. Empezou a aparecer pues, nun momento determinado. Entón, xa podemos ter a partir de aí pues, unha datación. No? Ahora, se nos achegamos con esta fotografía un pouco máis de cerca, a análise estratigráfica, o que di que hai un muro pues, máis ou menos regular, con os paramentos, no? con os sillares pues, regulares, no? máis ou menos regulares, perfectamente escadrados, e ademais que tenden á forma alongada. Védelo. Claro que hai que fixarse moito, pero tenden a ter unha forma alongada. Claro, eso tamén nos está dando unha cronoloxía. É dicir, no románico, os sillares tamén estaban perfectamente escadrados, vale? Non eran exactamente todos iguais, o que coñecemos como paramento pseudisódomo, no? pero tendían máis á forma cadrada, a ser máis altos. Mentres que, a partir, sobre todo, de finais do século XIII, en todo o XIV e no XV, tenden á forma alargada. Eso xa nos está empezando a dar un dato cronolóxico para datar este muro. Pero se ademais nos empezamos a fixar noutros detalles, poderemos todavía reforzar todavía máis esa primeira hipótese que de analizar os muros. No? Por exemplo, toda ese beiril da parte superior con todos eses canzorros que ademais están figurados. No? En primeiro lugar, xa a propia forma, no? está cortada pois, con esa moldura, no? cóncava, que se chama cabeto, que é unha moldura típicamente románica. É dicir, a mí se me dades unha foto, direi no esta frase varias veces, a mí se me chegan a dar unha foto dese beiril sin decirme onde está e demais, diría que é de finais do século XII ou de principios do XIII, como moito. É dicir, é unha forma retardataria, vale, que se seguiu utilizando nas primeiras construccións góticas en Galicia. Porque en Galicia quedamos moi impactados co románico, non houve un relevo xeneracional, no? entón os mestres locais seguían construindo coas mesmas fórmulas do pasado. Claro, eso pode ser un inconveniente tamén para nós, porque nos poden engañar. No? E temos tamén, debaixo dela, temos todos uns canzorros que ademais están figurados. Claro, o estilo, non me vou enrollar con eso, pero o estilo sí que é un estilo do primeiro gótico de Galicia. É dicir, con uns rasgos pues, bastante exagerados, unha estilización das formas, e, sobre todo, pero depois, aparte, o que, neso sí que apunta ao gótico, pero o que temos é un repertorio iconográfico, é dicir, os temas que aparecen aí, representados, son un repertorio de tradición románica. Totalmente. O sea, pues, animais, figuras grotescas, algunhas en posicións obscenas, ¿no? É un repertorio románico que tamén sabemos que nas primeiras construccións da arquitectura gótica continuou utilizándose. Entón, eso que nos está reforzando é unha cronoloxía moi temperá dentro do século XIV ou incluso a finales do XIII para este edificio. Bueno, incluso hai máis datos, ¿no? Por exemplo, fixadevos nesas fiestras. ¿No? Sí, todos recoñecemos como góticas porque son apuntadas. Vale, eso non cabe ninguna dúbida. Non había na arte románica anterior unhas fiestras como estas. ¿No? Pero fixadevos que todavía teñen unha moldura pues, moi similar a esta, moi sinxela, ¿no? todavía distinguimos as arquivoltas, os capiteis, as columnas, cousa que vai cambiar radicalmente na cabeceira. Se vos fixades, sí, tamén son ventanas góticas, xa que sí, tamén son apuntadas, teñen incluso unha tracería moi similar, pero o repertorio decorativo cambiou radicalmente. Fixadevos a cornixa. Desapareceron completamente todos eses canzorros figurados. Xa non temos unha cornixa tampouco nin cortada en cabeto, é dicir, xa se olvidaron todas esas recetas do pasado e pásase a unha abstracción que é algo moi gótico, vale, unha abstracción e fanse unhos canzorros pois, xeométricos, todos exactamente iguais. Aquí xa non interesa contar, interesa o efecto de conxunto, que é o que interesa ao gótico, o efecto de conxunto. De acordo? Entón,
E ademais hai outros indicadores, por exemplo, temos perfectamente datados este tipo de decoracións que se chaman cabeza de cravo, son como cabezas de cravo, non dos actuais, non dos antigos, non, que eran así, os que facían os ferreiros, cabeza de cravo ou punta de diamante, que sabemos que se empezaron a utilizar a principios do século XV. Co cal, isto, sin facer nada máis, xa nos está datando esta cabeceira na que estamos, posterior a esta nave na que tamén estamos. É dicir, aquí algo pasou. Ou non había cabeceira, cosa que sería moi raro, vale? Ou en algún momento decidieron que non les gustaba e que la cambiaron, vale? Que é seguramente lo que pasou. Pero que ademais temos máis, seguindo a metodoloxía da historia de arte, o que se fai é unha análise comparativa. A cabeceira de Santa Clara é exactamente igual a outras que se estaban facendo nesta mesma cidade contemporaneamente, que temos tamén moi ben datadas, como, por exemplo, a de San Francisco, porque, bueno, eles eran os irmás, os masculinos, era a orden masculina, era unha orden, bueno, tiñan os ingresos sempre moitísimo máis ambiciosas, e eles fan tres ábsidas, sabedes que San Francisco ten tres, ¿no? Ten esta e dous aquí encostadas, ¿no? E os dominicos, que non iban a ser menos, dijeron, ah, non, non, nosotros cinco. Vale, pero son exactamente iguais. E ocorre o mesmo. Dades vos conta que en Santo Domingo sube por encima da nave. Por que? Porque todo isto foi adosado despois á igrexa que xa estaba construída e que debía ter outra cabeceira bastante máis limitada antes. É dicir, todo iso que, no, que nos está corroborando, todos estes datos que solos, pois parece que non son nada, pero se os xuntamos todo aquilo que nos está dicindo, que efectivamente en Santa Clara o que ocorreu é que nun momento determinado deciden cambiar a cabeceira por unha moitísimo máis ambiciosa e máis gótica. É máis gótica, de acordo? Un pouco, para que me entendades, a moda dese momento, non? Outro, por exemplo, por sair da igrexa, vamos ao claustro, non? Aquí temos pues, este peristilo, ¿no? este patio porticado, pues, tremendamente, ¿no?, austero, ¿no?, como todo o que temos aquí, porque es que todo es exageradamente austero, pero bueno, eso está moi ben tamén para algunhas cousas, que está formado por todas estas columnas de orden toscano. Además, un orde que Vitruvio xa no século I decía que era un orde típicamente romano, ¿no?, edolacio, ¿no?, o que se correspondería pues, no, ca orde dórica en Grecia, ¿no?, e que era, representaba a austeridade, representaba tamén a fortaleza. Este orde toscano, ¿no? Entonces, debían de ser utilizados en edificios nos que se pretendera dar este tipo de imaxe, ¿no?, de seriedade, de fortaleza, ¿no? Entón, non por casualidade, eu penso que aquí se elixe isto. Cando? Pois, nun momento do século XVI, probablemente hacia mediados, pero máis probablemente no último tercio do século XVI, que é cando sabemos que chegan a Galicia os tratados de arquitectura italianos, nos que se explicaba perfectamente, bueno, este é o tratado de Leo Battista Alberti, ¿no?, de readificatoria, ¿no?, sobre como construir, un tratado de como construir, ¿no?, no que aparecen pues, todas esas ordes, todos esos ordes clásicos, ¿no?, como se deben de relacionar, que función, que significado teñen cada un, e como facelos e que as súas proporcións. Nese momento están chegando a Galicia. Eu non sei se alguén investigou, alguén dos meus colegas de arte moderna, porque son especialistas en arte medieval, ¿no?, pero é curiosísimo, porque Pontevedra está infestada de todas as grandes casas do centro. Aparte, ahora, cando saia desfixade, pues, por favor, do centro histórico, están feitas con orden toscano. É dicir, aquí, en algún momento, tuvo que chegar pues, o coñecemento desta orde que é típicamente italiana, do centro de Italia, do Lacio, ¿no?, e difundirse, poñerse, para que me entendades, de moda, ¿no? Pero, claro, neste claustro tamén hai outras cousas que non son exactamente deste momento, pero que tamén nos axudan a datar, ¿no? Por exemplo, sí, no centro está todo feito con columnas, pero aquí, en cada un dos extremos, temos estos pilares que están rematados por unha moldura que de novo volve a ser un cabeto. É dicir, isto é unha moldura que, vos decía, típicamente románica, que nas primeiras construccións do gótico tamén se utilizou. Que a temos aquí na igrexa, nos beirís da igrexa. Pero non só iso. É dicir, eso non está dicindo que sí, as columnas non, que son do XVI, pero esos piares xa estaban antes. Claro,
Que nos está dicindo eso? Que houve outro claustro antes que este. Pero claro, o gran problema que lles plantexábamos os arqueólogos de Chan, no, os arqueólogos de Solo, era que onde están, onde está ese claustro? Porque claro, eu veño de traballar, por exemplo, no claustro de barroco da catedral de Lugo, nos sabemos que Fernando de Casas, para facer aquel megaclaustro, desfixo outro que había anteriormente, pero que ali nos muros do propio, que construiu o propio Fernando de Casas, estaba cheo de dovelas, de cachos de arcos, de capiteis, do claustro gótico que había ali. Pero que aquí non apareceu nin a primeira cousa. Nada. Que quere decir isto? Pero en cambio temos uns pilares, o sea que algo sí que había. Había un claustro de madeira. Que eran bastante máis habituais do que nos parece. Porque claro, facer un claustro de pedra con arcos, capiteis e demais era extremadamente caro. No. Entón, seguramente, estos pilares angulares sí que eran de pedra, no? E cos molduras cortadas en cabeto, e o resto, en vez de ter esas columnas, o que tería era simplemente pues, unha estrutura de madeira tipo alpendre. A ver, seguramente bastante máis decente. A ver, sí que temos noticias de claustros medievais de madeira, quedan algúns, bueno, de principios de 16, ainda se conservan no resto de España, o sea que non sería tampouco tan descabellado. E ademais, bueno, se vos fixades, está tamén montado sobre unha banqueta, vale, vedes, no que montan as columnas. Unha banqueta que, esa banqueta perimetral, se vos fixades, pois é totalmente lisa, pero ten unha moldura que se chamaba quetón, así como se fose un tubo, no ángulo. De novo, a mí se me chegan a enseñar unha foto de eso solo, sin decirme onde está, diría que de mediados do século XII. Porque a fórmula típica de facer unha banqueta dun claustro románico. Que pasa? Que aquí se sigue utilizando. Que é o que nos está dicindo eso? Porque se sigue utilizando a principios do XIV. Que nos está dicindo eso? Que estas partes seguramente se construíron paralelamente á igrexa. É dicir, xa se estaba pensando, vamos, construímos a igrexa, xa se pensaba no claustro regular. ¿No? Ben, vamos a ver ahora un pouco como foi todo este proceso que vos acabo de contar, así un pouco al rápido, ¿no? de toda esa metodoloxía, como aplicamos aquí. Como se hizo, ¿no? Para que me entendades. ¿No? En primeiro lugar, hai que facer o levantamento dos muros, que son todas estas fotogrametrías, ¿no? Para que nos teñamos tanto no ordenador como en papel, os muros enteiros, no cachos feitos con... ¿no? Sino os muros enteiros, para despois poder traballar con eles. Ben, o seguinte que fixemos foi un curso de formación, que foi unha excelente idea, ¿no? Porque, claro, éramos un grupo interdisciplinar, pero, claro, todos íbamos a traballar neso, entonces era moi importante, sí, fixémoslo, convertimos os locutorios de arriba nunhas aulas, ¿no? Despois convertímola en gabinete, utilizamos estas mesas, bueno. O que se trataba era de que todos tivéramos a formación de todos, ¿no? Os arqueólogos de Chan aportaron a súa parte, a metodoloxía toda, aprendimos toda, bueno, pues toda a metodoloxía da arqueoloxía da arquitectura, e despois tamén pues toda esta terminoloxía, ¿no? Que vos estou dicindo da historia da arte, tamén demos pues, un apartado específico de eso, e incluso demos todo un tema sobre arquitectura mendicante en Galicia, es decir, sobre a arquitectura das ordes dos franciscanos e dos dominicos en Galicia. Pero claro, eran os mesmos obradoiros os que estaban traballando para todos. Co cal, se coñecemos o contexto, tamén eso nos pode, o contexto en toda Galicia tamén nos pode axudar, porque Santa Clara non era unha excepción. Vale, seguía un pouco a norma. ¿No? Ben, despois empezou xa o proceso de diferenciación das unidades estratigráficas en in situ. É dicir, empezamos a desperdigarnos xa polo convento con unhas mesas portátiles, que a miña lamparita, claro, porque moitas veces non se vía, ¿no? E con esas, si vos fixades, aquí están as fotogrametrías impresas, ¿no? con todas estas cores, ¿no? con todo este material, lendo os muros, había que fotografiar todo, é dicir, non só, ala, fago unha foto do muro completa, no, cada unha desas unidades estratigráficas teñen que ter unha ou varias fotografías asociadas, vale, para depois poder comprobar, etc., e depois tamén para ser utilizadas no informe final. E con cada unha desas, facendo tamén croquis, de acordo? Moitas veces pues, con esos rotuladores e outras veces pues, xa nas tablets, ¿no? Xa, se, que, por exemplo, este. ¿No? Moitas veces se faría tamén co papel ou senón, pues, como neste caso, outro dos muros pues, que foron máis interesantes, ¿no? dentro das tuyas, que tamén é un muro que pasa totalmente desapercibido, pero resulta que nos deu moitísima información sobre ese outro pabillón que corría paralelo á iglesia hacia alo e do que non sabíamos absolutamente nada. Non sabíamos nada.
Sempre pensamos que ese edificio do 18 fixeron aí nun espacio baleiro, e resulta que había un pabellón do século XIV, ¿no? Aí escondido, ¿no? Entón, efectivamente, vemos como temos aquí ese muro do século XIII, XIV, que é o muro da igrexa, máis o muro dese pabellón que viría así. Despois temos, se vos fixades, isto, que é así como moi regular, é o contraforte da fachada da iglesia, que quedou embutido dentro do muro. Isto custou unos velos, porque ten esa forma, pero que é isto? Claro, salimos afora e vimos que había outro igual no outro lado, vía que era. Vale. E despois, a continuación, o muro do campanario, que lle pegaron despois, o campanario construíron un pouco despois. O contraforte xa estaba, e tuveron que colocar un campanario, e despois se desadosou o resto do pabellón aquí. Bueno, aquí temos a discusión sobre si cortaron para meter o campanario e demais. Pero bueno, as diferencias cronolóxicas son mínimas nese caso. Pero aquí volvemos a ter, de novo, este típico muro, que despois, aquí tamén tiña un arco que despois desapareceu dese momento. Pero bueno, é un pouco para que vexades como traballamos na práctica, non? E despois aquí vedes como vamos apuntando en cada unha delas as diferentes unidades tátricas fixas aquí a lápiz, non? Ou a boli, e marcándoas cunha cor dentro do propio muro, a man. De acordo? E, bueno, e despois escribimos en campo para cada unha desas unidades, para cada unha desas UEs, o que escribimos é unha ficha na que se pon pues, o número da UE, a data, que nos está facendo, a descripción, é dicir, é un muro de sillares perfectamente regulares unidos con mortero, tal, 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 no, ten unha serie de marcas de non sei que, todo eso se pon aquí, incluso unha interpretación. Xa podemos ir adiantando, ¿no? Polo tipo de sillar, non sei que, podese corresponder a un do século XIV, xa vamos anotando aí, ¿no? E despois tamén as relacións, o que vos decía, desas relacións estratigráficas, é dicir, estáse pegando, volvemos a este, con este diríamos que está adosado a este, ou que este está cortando outro, que este está adosado a este, de acordo, que este está cortado por, todo eso hai que anotar nesa ficha, unha por unha. Isto, pois, falando que temos neste momento un 6900, unha cousa así, Claro, eso, claro, non se pode presentar así, porque... Entón, despois temos tamén todo un traballo de gabinete, todo un traballo sentados, no ordenador, donde se elaboran xa unhas fichas de registro, unha base de datos que especificamente diseñada para nós por Emilio Abad, unha base de datos magnífica na que se cruzan todos esos datos alfanuméricos, claro, cos datos que nos estamos extraendo do muro, ¿no? Entón, aí é cando xa hai que... Vedes, temos, por exemplo, esta UE que é 0950001, é dicir, isto que está marcando pues, é o sector, a parte, ¿no? E despois o número que é a 1. Neste caso, pois esta un é muro da igrexa conventual feito con sillares regulares que tenden a forma alongada, aparello pseudisódomo, ten xuntoiros distribuídos aleatoriamente polo paramento, e sigue para abajo. Vale. E despois temos unha interpretación. Vedes? O tipo de perpiaños que tenden a forma alongada combinados con tizóns e outros perpiaños de proporcións máis cuadrangulares fálanos dun muro de tipoloxía gótica do século XIV, moi entroncado coas formas de construcción tradicionais da arquitectura románica. Vale, e sigue para baixo. Fotografías asociadas, importantísimo, para que salgan despois no informe, para poder consultar tamén, neste caso, esta unidade estratigráfica que ten solo asociadas 21 fotografías. Bueno, a ver, é unha unidade estratigráfica importante, muro da igrexa, claro. Outras, pois non, ten unha, dúas, de acordo. E despois, a matriz, o diagrama, pero escrito. É dicir, esta está coberto por a UE0950, non sei que, apóiaselle esta, apóiase a outra, corta a outra, de acordo? É dicir, se aquí temos pois, unha porta, pois temos que dicir que esta unidade estratigráfica o que está facendo é cortar, de acordo, o muro original, é dicir, a unidade estratigráfica 0950, etc, etc, etc. Con todo iso, despois, tamén falta outro traballo que tamén pasar todos estos debuxos feitos con boli ou na tablet, de acordo? Pois o GIS, non? Para que outro programa no que nos podemos debuxar sobre as fotogrametrías digitais originais toda cada unha das unidades estratigráficas e aplicarles un número. Claro, isto é moitísimo máis visual, porque despois vedes o edificio pintado de cores, como víamos antes nas outras igrexas. Iso é moi visual porque é o que se está dicindo que aquí temos unha primeira unidade, unha primeira UE,
de acordo, feita toda nun mismo momento, perfectamente regular, etcétera, etcétera, no va pillando o século XVIII, pero despois temos aquí outras que son que implican colocación de reixas. De acordo? Colocación de ventás. Aquí, por exemplo, esa está a medio facer, para que cabexades, no? Ahora aquí o que teríamos que debuxar, sabemos que isto, por diferentes características e polo informe histórico-artístico, sabemos que isto foi levantado nos anos 80, a partir do ano 81. De acordo? Entón, aquí temos que marcar, xa o temos feito nunha ficha, pero ahora aquí teríamos que debuxar isto, poñerlle outra cor, poñerlle a súa unidade estática fica correspondente que temos na ficha en papel, e así distinguir que eso, pois podríades distinguir perfectísimamente que eso, a pesar de que parece o mismo, non, non é, sino que foi feito en outro momento, corresponde a outro momento diferente. Vedes, o mesmo ocorre, por exemplo, antes estábamos neste lado, pois neste frente deste pabillón, que sabedes que quedou a medio construir, non? Nun momento determinado, pois pararon, non? Entón, por eso quedan por aquí todos esta especie de xuntoiros, non? Que se pasaran hacia fora, porque este edificio iba a continuar. Pero nun momento decidiron parar, a pesar de que é un edificio tremendamente unitario, vemos que, fijades vos, aquí detectamos que pasaba algo. Que pasou? Pois que este edificio iba a continuar. E para que non quedara aberta estas habitacións, o que fixeron foi pechalo con un muro que parece o mesmo, pero non o é. Ten un acabado moitísimo peor. Isto é como cando facemos un alpendre, vai, deixámolo de ladrillo que xa recibaremos algún día. Pois isto é o mesmo. É un, sí, é un muro moitísimo máis groseiro, con un acabado, uns sillares, pois, da mesma proporción, pero con un acabado moitísimo peor, que nunca estaría pensado por un arquitecto do século XVIII para deixar a vista. Pero isto é porque tuveron que pechar de alguna maneira. Esta habitación iba a continuar hacia adiante. Pero como decidiron non continuar, tuveron que pechar aí pues, con uns sillares pues, como puderon. ¿No? Despois, bueno, parece que estamos xogando as cartas, pero non, estamos traballando. ¿No? É o chamado proceso de discusión. No, no que tamén entran pues, os arqueólogos de solo, arquitectos, etcétera, etcétera, para ver como se cruzan no, todos os datos que se extraen pues, do chan, pues, da análise documental, etc. Con eso pues, plantexamos pues, diagramas, no, que estamos vendo, por exemplo, pues, un corte pues, do claustro, no, no que teríamos pues, esa bancada original, como a eso se superpón, de acordo? E vamos xa facendo a matriz, é dicir, esa abstracción do tempo constructivo nesta parte concreta, ¿no? Desto, bueno, desto hacemos unhas cuantas por aí, ¿no? Porque claro, da discusión, no, pues eu penso que non, porque no, pero no, que eu vin que había un hai un tipo de decoración ali que pode ser desa, entón temos que axustar un pouco máis, ¿no? A última reunión que tivemos foi cando xa por fin, pues eso, despois de ter o informe histórico artístico con un vaciado documental que nos daba datas concretas para certas cousas, houve que volver a reunirse, e aí está a transdisciplinariedade. ¿No? É dicir, a nos aportounos moitísimos datos que nos facían concretar moitísimo máis os nosos arcos cronolóxicos para a construcción de Santa Clara, pero tamén o historiador lle sirviu as nosas conclusións para afinar algunhas conclusións ás que estaba chegando el. De acordo? É dicir, é un traballo de ida e volta, ¿no? Son os datos van e veñen entre as diferentes partes do equipo. E despois, que isto tamén é o proceso no que estamos agora, ¿no? A elaboración da matriz, ¿no? Que eu penso que vai facer falta toda esa parede para colocala, eso vai ser inmenso, porque claro, con 800 UEs, claro, que aquí pasaron moitas cousas ao longo do tempo, ¿no? Entonces, pero vedes máis ou menos que primeiro facémoslo así un pouco como un chafulleiro, ¿no? Pero despois ese programa, ¿no? Nos o meterlle todo, a meterlle todos esos datos e están correctamente metidos, eso pues hai que revisar e todo, xa che genera, vai acabar generando todas esas relacións, pero bueno, primeiro hai que facer todo o traballo e hai que vedes que hai moitas correccións, non? Non, non, pois pues esta non era, equivocámonos, non, que esa quero decir, é un traballo, bueno, pois pues, bastante máis complexo, non? E bueno, esta última parte, non sei como vamos de tempo, mal. Bueno, esta última parte, Santa Clara de Pontevedra, a evolución histórica dun convento mendicante. Aquí o que quero é facer un pouco, bueno, presentarvos, ¿no? Esas conclusións preliminares, e insisto moito nisto, vale, estamos todavía en ese proceso pues, de discusión, todavía non acabaron os traballos, non é o
ni moitísimo menos o informe definitivo, pero sí que queríamos, por lo menos, que verades que toda esta metodoloxía, toda esta aplicación que estamos facendo aquí no Convento de Santa Clara está dando unos resultados que ni siquiera nos imaginábamos ao principio. De acordo? De feito, temos un convento con unha etapa medieval moi importante. É dicir, un convento con moitas edificacións, cunha igrexa pues, modesta, no, non era como dos franciscanos homes, no, masculina, pero con a igrexa moi ben construída, de acordo cos cosos perpiaños, etc. É un convento con moitos edificios grandes. No? É dicir, isto é moi interesante, porque tedes que pensar que en Galicia conservamos moi poucos edificacións conventuais ou monásticas de época medieval. Tedes que pensar que a maioría das ordes religiosas, tanto os mosteiros como conventos, a partir do século XVI, pero sobre todo no século XVII e XVIII, eliminaron completamente as súas estancias medievais e convertíronas e construíron, reconstruíron con novos edificios de estilo renacentista, pero sobre todo de estilo barroco. E sempre se empezaba, por eso a igrexa, como era a parte máis noble, normalmente estaba en mellores condicións, pues se solía conservar, se facía o convento todo novo, se eliminaba todo o medieval, e despois, se había cartos, tamén se refacía a igrexa, que foi o que pasou, por exemplo, en San Francisco de Santiago, onde non queda cero patatero del convento medieval, quedan dous arcos. Vale. Teñen unha magnífica igrexa inmensa, pero que non é medieval. Vale. E un convento inmenso tamén, pero que todo de época barroca. E como eso podía estar pues, un tras outro contando. Pero no caso de Santa Clara, probablemente fruto desa austeridade, ¿no? que percibimos aquí, pero que sempre que era unha das máximas da orde, é dicir, nunca chegaron a como outras ordes, ¿no? Que empezan sempre como con austeridade, ¿no? Vamos a la observancia de la regla e logo acaban, cayendo nos lujos, ¿no? E en el buen vivir, en el caso de Santa Clara non estamos vendo eso en ningún momento. De feito, o que vamos a ver constantemente, vamos a reaproveitar, vamos a ver como podemos arranxar isto, vamos a transformar, se vos contei un pouco do refectorio. Vamos a reconstruir, pero a ver se podemos aproveitar estes materiais que xa temos por aquí, que son bellos. Vamos a vender material dun edificio que se nos caeu. Pero hasta o último momento, elas venderon, sabedes que venderon todo ese cacho a un constructor. E que casualidade que nos anos seguintes están facendo obras de remodelación dentro. En que usaron os cartos? Claro. Pero claro, eso que é o que fai? Que conservemos bastante do convento original. Bueno, isto xa sei que parece unha chafallada, pero que empeza todo así. Todas estas reconstruccións sempre teñen que empezar pues, nun papel, nunha mesa de discusión. ¿No? Entón, temos esta etapa medieval que a súa vez estamos dividindo en diferentes fases, porque claro, esa austeridade tamén inicial, en la que empezan cunha dote bastante importante, cun terreo pues, grande, que este no, que es, no que estamos, ¿no? Esa austeridade o que fai é que non se poda construir todo dunha sola vez, nin todo con respecto a un plan preconcebido como atopamos noutros sitios. De acordo? Entón, temos, dentro desa etapa medieval, desa etapa gótica, temos diferentes fases que van dende finais do século XIII ata o finais do século XV, ou quizá incluso a principios do XVI, pero todavía se poden tratar como medievais. Entón, teríamos nunha primeira fase, pois este edificio, vale, este é o que desapareceu, que esta gran novidade, ¿no? Que non sabíamos ni que existía, pero que agora atemos debaixo do edificio do 18, empeza con un edificio por aquí e outro por aquí que chega hasta lo do todo da horta, vale? E que despois no século seguinte se acaba de completar, é dicir, teríamos un claustro pechado por edificios. Outra cousa distinta sería o claustro porticado, que si detectamos, o sea, temos o banco perimetral por aquí e por aquí, máis ou menos hasta aquí, vale? E por este lado aquí xa se desdibuxa. E non atopamos moitísimas máis, fixemos unha cata, pedimos facer unha cata aquí para saber si estaba enterrado, pero non atopamos. Entón, pero en cambio, nestes muros sí que hai restos de buratos para colocar as traves. É dicir, que aquí, ao mellor, en algún momento, sí que houve un claustro de madeira, pero no 16, deciden solo facer este cacho. De acordo? É dicir, teríamos un convento
medieval, a ver, impresionante. Austero, pero muy grande, sobre todo para o número de monxas que había que había en ese momento. É dicir, para que vexades agora pois un pouco mellor sobre a planta original, teríamos un pabillón aquí, outro pabillón aquí, o que despois se lle encosta este, e por aquí teríamos todo este que sabemos que xiraría así, hasta encontrarse con este. É dicir, un retángulo casi perfecto. De acordo? Todo claro a partir do núcleo central que é a igrexa, que está perfectamente orientada, como ten que ser de forma canónica, no? Que o cábsida cara o leste, que é o que condiciona todo o resto do convento. Estamos aí un pouco dudando si a igrexa se comenzou xa nesa primeirísima fase, cando chegan as primeiras religiosas, no? Ou si pola conta tiñan unha pequena capela, non sabemos. No? Pero, bueno, sea como sea, pertence todo a esa primeira fase medieval. No? Vedes, sería, pues, esto son os pabellóns que detectamos, pues, máis antigos, e os seguintes, o seguinte en antigüidade sería este. De acordo, hasta pechar. Pero estamos falando de 14-15. Vale, o sea, é inmediato. Nótase que según se vai consolidando, no, a comunidade, e se vai consolidando a súa economía, elas siguen construindo. De acordo, pero non se fai todo dunha vez. Nin hai máis ou menos un plan de vamos a facer así, pero non hai un plano, digamos, que ya lo iremos haciendo según tengamos dinero, non. Entón, desa primeira fase, que podía ser perfectamente de finais do 13 e inicios do 14, temos, por exemplo, todo este pabillón, recoñecédelo, é o pabillón oeste. Vale, toda esta parte de arriba, non, está toda reconstruída, pero toda esta parte de abaixo, sí, na que vedes que hai, sería isto, vale, desde esta línea vermelha hacia abaixo, donde vedes que hai este muro de cachotería, non, bastante, de pezas bastante grandes. Vale, non é un muro de cachotería como as casas tradicionais galegas de hoxendía, non? Sino que son pezas bastante grandes e ademais cun acabado, cando, si, depois, si, en algún momento vedes, fijadesvos que ten un acabado moi groseiro, é dicir, non están pulimentadas, non? Están postas dunha maneira un pouco irregular. Claro, tamén tedes que pensar que iso iría pensado para estar enfoscado, non estarían esos muros así, de acordo? Entón, claro, se lle daría un aspecto, pues, máis digno, ¿no? E contrasta moitísimo con que paralelamente se está construindo esta igrexa, onde vemos unhos sillares perfectamente escuadrados, perfectamente labrados e perfectamente asentados. Pero claro, ainda que sean contemporáneos, non é o mismo este edificio que ese. Esta é a casa de Dios e esa... Ui, perdón. Esta é a casa de Dios e esa é a casa delas. Claro, entón... hai unha diferenciación, aínda que sean edificios contemporáneos, non é a mesma categoría, nin aínda que estén facendo os mesmos. Para aí, utilízase, pois, un aparello máis económico. A ver, os sillares son caros, vale? Mentras que a cachotería é romper unha pedra, máis ou menos, se lle dá unha labrada e faz unhos muros, non? Unhos muros que, ademais, fijadesvos, teñen ou tiñan seteiras. Volvedes a ver aquí. Senterías alongadas, típicamente medievais, pode ser do século XII, XIII, XIV, incluso no XV, que hacia dentro abucinan e que noutro momento foron cegadas. Noutro momento foron cegadas. En outro momento todavía posterior abrironse no XVI, estas son unhas ventanas típicas, entón vese perfectamente como están metidas no muro. Entón vos conta agora que vos estou sinalando. Claro, é unha reforma posterior, pero toda esta parte do muro é o muro original gótico. Nesta parte de aquí, nesta parte deste, encontramos, por exemplo, esta porta pola que agora se accede ao bosque. Dadesvos conta? Ben, pois, esta porta agora ten un dintel que está por aquí, pero o dintel original, vedelo, está aquí arriba. Vale? E ten unhas mochetas, vedelas, con un tímpano que ten unha cruz potenzada no medio, en relevo. Si entramos e damos a volta, atopámonos isto. É dicir, un arco de descarga, isto non estaría, vale, isto enxerono despois, para protexer este tímpano e que non partira. Víamolo antes en Xunqueira de Envía no século XII. Isto tamén é un elemento retardatario. Estamos todo o tempo encontrando en Santa Clara, nesas primeiras fases, nesas fases máis antiguas, elementos retardatarios que proceden da tradición románica que todavía siguen mantendo a finais do século XIII e todavía en boa parte do XIV os mestres locais.
De acordo. Ademais, isto nos está falando de que isto non é a habitación de cualquiera. É dicir, este é un espacio que está marcado como un espacio sagrado pola cruz. Estamos sospeitando, isto está na parte leste, noutros conxuntos monásticos medievais, nesta parte leste o que solía haber era capelas funerarias. Xunqueira d'Envía, aí nesa mesma zona, había capelas funerarias. Xunqueira d'Envía é unha copia de Santa María la Real de Sar, en Santiago de Compostela, construída por os mellores arquitectos del momento, e onde se enterraban os arcebispos e os coengos da Catedral de Santiago. E sabemos que todo nesa parte leste tamén había capelas funerarias. É dicir, non sería ningún disparate que isto fose ou unha primeira capela antes de que mentes construían a igrexa, ou que despois acabase pois como pois eso, unha capela funeraria. De feito, nese entorno sí que temos enterramentos. E non sei se é por casualidade ou non, as monxas elixiron no século XIX ese espazo xusto detrás para o seu novo cementerio. Non sei se é casualidade. Ben, despois xa teríamos a construción da igrexa e do claustro adosado, polo menos, a estas tres partes. Ese claustro, ollo, ese claustro con esa banqueta, ¿no? con ese baquetón, e para arriba unha estrutura de madeira. Aí tedes o baquetón de cerca, e de feito vese perfectamente como as columnas do século XVI están encima e montan incluso encima do baquetón, cousa que non pasaría se fose unha construción medieval completa, ¿no? Entón, o que teríamos, isto sería, se agora chegáramos á Rúa de Santa Clara, antes de que construíran isto. No? O que seguramente sería imposible que non tuvera unha cabeceira. A parte máis importante da igrexa, evidentemente, é esa. Porque é onde se celebra a Eucaristía. De acordo? O resto é menos importante. Por eso as igrexas medievais sempre se empezaban polo leste. Porque había que ter, canto antes, un espacio litúrxico. O seguinte que se facía era os muros perimetrais, pero simplemente non facía falta nin que se fueran hasta arriba. Simplemente hasta unha certa altura, para que? Para poder pechar o espacio sagrado e poderlo consagrar. Daba igual que non houbera teito. O que tiña que haber eran os muros que se pudieran unxir. Nese momento, este espacio se convertía na casa de Deus, ainda que non estuvera cuberto. Pero a secuencia sempre era esa. Primeiro a cabeceira, muros perimetrais, e despois xa veremos cando sea, ya será a parte de arriba. Vale. Claro, é que non podemos olvidar que isto son igrexas, é que son lugares que están determinados por unhos cánones. Aparte, por unhos cánones moi estrictos. De acordo? Non pode consagrar isto calquera, ten que vir un obispo, a ceremonia dura 3 días, etc, etc, etc. Vale, entón, seguramente teña unha cabeceira. Nos estamos propoñendo, vamos explicar ahora por qué, porque claro, non fixemos unha excavación arqueolóxica aquí para saber como sería a cabeceira original de Santa Clara. Pero posiblemente sería unha cabeceira cadrada. Por qué? Porque é máis barata. Vale. Eso é a primeira razón. Se pode despois parecer unha parvada, pero é moito máis fácil de construir isto, ¿no? Unha cabeceira cadrada con unha cuberta de madeira que todo isto. Non fai falta dar máis explicacións. ¿No? Esa é a primeira razón. E a segunda razón, temos cantidade de referencias de templos mendicantes, tanto de franciscanos como dominicos, que tiñan originalmente as cabeceiras cadradas. Alguns todavía as conservan. Estou pensando, por exemplo, en San Francisco de Cambados ou, para o caso feminino, non conservamos ninguna de clarisas, pero sí de dominicas, concretamente as dominicas de Viveiro, que teñen pues, unha igrexa pues, gótica tamén, que a súa cabeceira cadrada, máis baixa que a nave, como ten que ser canónica. E despois, no gótico de Galicia, na arquitectura gótica de Galicia, temos moitas máis cabeceiras cadradas cunha única ventana hacia o leste, que cabeceiras poligonais, que só os teñen prácticamente os franciscanos e os dominicos. O resto sempre se fixeron cadradas, co cal, o máis probable é que fora isto, é que fora unha cousa de, bueno, hasta ahora que podemos, ya hacemos unha cabecera gótica como Dios manda. Vale. Con todas estas decoracións que vimos antes. Mentes que esa fase 3, no, xa sería pues, ese gótico xa do século XV perfectamente asentado con esta nova cabeceira e tamén outros elementos que se empezan a insertar nos pabillóns anteriores, vale, que se construíran xusto antes. Por exemplo, temos esta porta que ora dá acceso ao convento, é a porta da portería, pero que originalmente non puido ser eso. Originalmente este espazo debía de ser a sala de reunións das monxas, é dicir, a sala capitular. A sala onde elas se reunían, porque era unha sala que habitualmente nos conxuntos monásticos conventuais solía estar tamén no leste, xunto con outros espacios comuns, como por exemplo a biblioteca, o tesouro, o arquivo, solían estar todos nesta parte leste, non?
E, de feito, ten un arco moi ancho, noutros casos son varios arcos que sempre se comunican co claustro. Por que? Isto era por unha cousa práctica. Se non cabían todas dentro da sala, podían estar fora escoitando. Sí, sí, era por esa razón, o sea, sabémoslo polas fontes textuais. Entón, seguramente isto, que vemos perfectamente, por aquí ainda non se nota moito porque está reservado, pero isto está metido nun muro que é anterior. E toda esta decoración, témola na cabeceira, si este muro é do 14, e sabemos que a cabeceira é do 15, isto, polo estilo, ten que ser tamén do 15, está insertado aí para monumentalizar a entrada á sala capitular, que era un espacio, ollo, moi, moi sagrado dentro dos conventos, porque era onde se decidía todo. Vemos que tamén se están insertando neses edificios vellos outras arcos tamén para monumentalizar, como, por exemplo, estes con estas dovelas tan anchas, sabemos que non poden ser do século XIV, que se popularizan sobre todo no século XV. Máis que nada na segunda metade. E se vos fixades, é un material moito mellor labrado que a cachotería esa tan ruda que utilizan no século XIV, todavía no principios do século XV. Pese perfectamente que están cortando. A ver, isto é moi curiosito, ¿no? Costounos, pero por dentro vese moitísimo mellor incluso que están cortando o muro para monumentalizar esa porta que justamente anteriormente sería moito máis sinxela, ¿no? Igual que esta porta que está aquí, que originalmente non daba esa sacristía que tedes aí agora, sino que era a porta reglar, é dicir, sería a porta que comunicaría co exterior. Vale. E que accede directamente ao claustro e que tamén a están insertando nese momento no muro. Ben, no século seguinte, tamén nesta fase tamén o que se fai é continuar este edificio. Toda esta parte baixa, a pesar de que temos aquí un corte clarísimo, é dicir, este pabellón estaba pechado, a posteriori, pero non moito despois, continúan ca mesma técnica, cas mesmas tipo de seteiras, co mesmo tipo de argamasa nos muros, continúan co proxecto, non? Siguen. Védelo. É o mesmo tipo de muro. Claro, olvidadevos desto, porque ahora xa que estades un pouco avezados, non? Xa vos estades dando conta que iso tamén acabadito é unha cosa posterior. Eso é o que dá o refectorio que falábamos antes, que no século XVI se monumentaliza. E tedes tamén na parte de arriba pues, os restos dun edificio con ese arco gótico, que é típico, típico, típico do século XV. Todos os castelos están cheos dese tipo de fiestas que son apuntadas hacia fora e hacia dentro teñen ese arco de descarga rebaixado, ¿no? Que pasa? Claro, o que ten isto, que ten Santa Clara, que toda esta austeridade, o que fai é que todos estes muros se amorticen incluso, cando xa os edificios desapareceron, se conservaron como muros de leira, como muros para delimitar, para cerrar, para parcelar o interior, e agora nos permite pues, ler todo isto, porque claro, aquí o que houbo, claro, un edificio non se cae así, pum, e queda así derretito, o muro. Claro, que houbo tamén unha que chamamos fiada de regularización. É dicir, todo por aquí por arriba hai unha colocación dunhas pedras para amortizar isto, para que este edificio se convirta nun muro de horta. De acordo? Pero claro, o que nos deixa tamén son as pegadas, vedes, dunhas seteiras abucinadas, que se ven tamén por outro lado son máis estreitas, e hacia dentro abucinan, que nos están falando dun edificio bastante noble, é dicir, con respecto aos outros do mesmo tempo, pero bastante noble, porque ten unha construción moitísimo mellor, é unha portada que ista, pues bastante monumental, ¿no? Dentro da austeridade de como non chamo yo Pazo da Abadesa, pero non temos a solución, sí, a Casa da Abadesa, pero isto, o sea, chamo yo porque é máis rápido, pero pero porque se ve en unha arquitectura moi parecida á arquitectura civil que se está facendo nese momento, ¿no? Unha construcción que, a pesar do pouco que queda, vese bastante noble, sobre todo comparada cas outras, ¿no? Despois, xa na etapa moderna, no século XVI, xa vos contei antes como houbo un ayornamento, vale, o que se fai intentar actualizar esos edificios que xa estaban pues, moi bellos, e sobre todo esa actuación faise, pues, xa vos contei como fixeron no interior do refectorio, pues, pintando, ¿no? Poñendo esas ventanas con esas fiestras cos ledoiros, etc. E tamén insertando no edificio bello, vedes a cachotería do edificio do século XIV e XV, arcos dos que se levaban nese momento en Pontevedra, todas as grandes casonas daqui do século XVII teñen este tipo de arcos, con estas dovelas inmensas, e con este acabado tremendamente fino, e con os ángulos achaflanados. Eso non é gótico.
do século XVI, igual que todas esas fiestras que se colocaron aquí na parte de atrás. Tamén sabemos que se reformou toda esta parte de arriba e se fixeron, ou se subiu, ou se reconstruiu, porque estas fiestras pola parte de dentro teñen arcos conopiais, arcos que fan así, vale? Que son típicos tamén de finais do XV e do XVI, de acordo? E neste momento, cando se tira ou se construe todo este peristilo de columnas toscanas sobre ou aproveítase de novo, non se fai un novo. Aquí sempre están aproveitando, non? E non só iso, sino que sobre él construen un segundo piso que nunca houbera antes. Isto non houbera antes. É dicir, o anterior era simplemente con un tellado a unha auga. E na parte de arriba fan unha galería que estaría originalmente aberta porque isto, estas ventanas non existían, eran así. É dicir, realmente no medio que tiñamos era simplemente unhos pilares e había unha galería prácticamente aberta. Eso é moi típico, bueno, non vos quería liar con isto, no? Pero podía vos traer imaxes de claustros do século XVI, de monxas de monxes por Galicia, que se fan así. Na parte de arriba é un corredor aberto, casi como un miradoiro. Santa Clara, que é unha versión económica a máis non poder de todas esas claustros renacentistas que se están facendo entón nas diferentes comunidades monásticas de Galicia. Tamén temos, pois no século XVII, vemos como están reformando, temos moitas noticias de que hai edificios arruinados, que caeron, que están en moi malas condicións, e de feito encontramos, por exemplo, neste, isto é o que eu chamo Casa da Abadesa, nesta parte de, no, que este, que ese muro que está regularizado, pois cando dobla, aquí de repente notamos un cambio, e hai unhos sillares enormes, que se vos fijades cando sillades, son exactamente iguais, os que están utilizando no muro perimetral do convento, na muralla, que está perfectamente datada no século XVII, a principios do século XVII. É dicir, nese momento están facendo remodelacións en todo este... Aquí había un pabillón, todo, isto xiraba, ¿no? E continuaba por aquí. Pero están facendo remodelacións porque seguramente eses edificios... Claro, a ver, a construción tampouco non é boísima, ¿no? Entón, pues, sabemos que están remodelando. E finalmente, o gran último momento do convento é no século XVIII. No, no século XVIII fan toda esta ampliación, e digo ampliación entre comillas, vou explicar, porque fan todo este edificio, no, que tedes ali, que é un edificio moi unitario, con unha pedra moi boa, moi ben labrada. Claro, no século XVIII en Galicia o corte da pedra, a estereotomía, estaba moi desenrolada, non? Os canteiros de Galicia eran os mellores casi que había na península, pero se vedes ese edificio con esas xuntas finiñas, no? Con esos arcos perfectamente labrados, é donde se fai un edificio por primeira vez con un proxecto unitario. Por primeira vez en Santa Clara se fai un edificio con un proxecto unitario. O sea, vese que aí detrás hai, bueno, a comunidade tiña unha economía moi saneada nese momento, sabémoslo perfectamente polas notacións documentais, é dicir, tiñan cartos, vale, e tiñan o apoio dos arcebispos compostelás. Seguramente algún mestre de Compostela, dos vós, debeu de vir aquí, polo menos para as trazas deste edificio, de acordo? Pero, claro, como pasa todo aquí en Santa Clara, quedou, como vos decía antes, a medias. Quedou a medias. O mellor por falta de cartos, pues, no momento que chegaron a ese punto, ou o mellor porque es que non lles facía falta. Porque isto non é unha ampliación do convento porque fan falta máis celas. No. É dicir, neste momento a comunidade era moi pequena. Desde o século XVII disminuíra moito. Solo había 12 monxas. Entón, para que fan este tremendo edificio? Pois, porque estamos na época da Ilustración. Aquí, o que se trata de mellorar as condicións de vida das religiosas, de acordo? E nunhas condicións de salubridade, é dicir, teñen fiestas que sirven para ventilar, cada unha das telas ten un lavadoiro, non sei se os vestes nas visitas, podes te lavar, ten un sitio para poñer as deposicións, é dicir, todo con unhos canales, é dicir, é un proxecto ilustrado, é un proxecto moderno, de acordo? Para que? Para abandonar os vellos pabillóns medievais. De feito, o pabillón onde estaba o refectorio, hasta fai ben pouco, era as cortes. Convertiron ese refectorio, toda esa parte, dividiron, ainda hai outra actividade construtiva máis aí, como outras unidades estratigráficas, que o que nos di é que eso foi dividido para convertirlo nun cortello.
Dice, para ter ali animais. Por qué? Porque todo ese edificio bello, ao final, acabou sendo que? Bodega, carnicería, cortes... De acordo? Eras mudanse o edificio novo. Non, se, non é unha ampliación porque necesitemos máis espazo. Non. Vámonos para vivir mellor, para que me entendades. Ben, todo este proceso, ademais, ahora estamos pendientes, porque o que se fixo tamén nestes muros foi quitar mostras, como vos decía antes, de morteiros. No? Cando cheguen esas datacións por termoluminiscencia e carbono 14, poderemos afinar todavía máis. Fijadevos como se fai, hai que penetrar, o mellor é penetrar sempre o máis que se poida dentro do muro para coller a mostra máis pura, que non este contaminada con nada do exterior. É dicir, todavía non queda outra fase, no? Na que teremos que, o mellor, revisar moitas destas lecturas que fixemos. E todavía quedará, ou debería de quedar, unha posterior, no? Que sexa cando estemos na fase xa realmente de restauración. Porque claro, como xa vistes nas moitas diapositivas que vos puxen, isto tiene cemento por todas partes. Vale. Claro, os cementos non son bons para os muros porque non nos deixan transpirar. Os morteiros de cal, sí, deixan transpirar os muros. Entón, que pasa? As pedras están permanentemente molladas. Hai que eliminar todos esos morteiros. Que pasa? Cando se eliminen esos morteiros, as paredes van a volver a falar. E van a volver a falar moitísimo máis. Entón, teremos que esperar pois, a esa última fase, no? Cando que se faga un novo control arqueolóxico da arquitectura, para que se poida, porque sin esos morteiros se veríanse moitísimo mellor todas esas modificacións que tiveron estes muros ao longo do tempo. Nada máis. Gracias.